estamos encantados, porque estamos con 3 persoas que son ahora mismo forman parte do equipo do momento en Galicia. Exactamente. Juan Diego, capitán, Brais e Alberto, boa tarde. Boa tarde. Da Sociedade Deportiva Negreira, que está a facer historia por primeira vez na Copa do Rei. Madre mía, cantos nervios, supoño, eu estaría atacada. Bueno, nerviosos xa tuvemos, ahora xa... Bueno, pero ven o seguinte. Sí, bueno, pero bueno, ahora que ven é todo fácil. Todo doado. O difícil foi hasta ahora. Recordamos que o equipo de moda, porque no sorteo de onte da Copa do Rei, o Negreira, que nunca estuvera na Copa do Rei, vais enfrontar a Real Sociedad. Cuidado aí, Cuidado. É que é un equipazo a Real Sociedad. Un equipazo. Non somos moi conscientes aínda. Xa, por iso dos nervios, non? Que non esteades nerviosos. Ahora o día ese é para disfrutalo. Ao final, os nervios era pasar esta eliminatoria cos cántabros. Ahora é disfrutar, ao final... O normal é que perdamos. Entonces, pois... Bueno. Non adiantes acontecementos. E que vos din na casa? Pois a verdade é que para nós na casa, ca familia, cos amigos e con todo, incluso no pueblo, pois levamos como 3 días desde que foi o sábado o partido desta previa, pois todo o povo pois nos dá enhoraboa e nos felicita, non? A parte que eso, o sábado pois no campo, no García Calvo, pois conseguimos unha moi boa entrada con moita xente que facía tempo que non viña ao campo e para nós pois eso é un placer e un orgullo. Esperemos que ora este día da Real Sociedad, que é un día grande igual para o povo, pois poidamos sumar máis espectadores. E hai algo moi fermoso, que nos comentabades onte, que conectamos con eles despois do sorteo, que agora os rapaces van, supoño que agora máis, coa camiseta o Negreira, clase. A ver, outro día había unha cantidade de rapaces increíble. Sí, o lunes, que foi o sorteo, fomos ali ao auditorio de Negreira, pois os rapaces no colegio, cara a camiseta do Negreira, falando do partido. Onte conectamos en Cepelo, estaban entrando por ali e todos dicindo con quen falades, con quen falades. Que nada, para eles tamén nos ven, pois eso, creas identidade, para eles queren xogar no Negreira. Ese foi o partido que vos clasificou para a Copa do Rei? Ese é contra o Testilo Escudo, contra os Aí marcastes bastantes golos que estades aquí, non? Sí, todos. Estamos nós, de feito. Todos. Os 4 goles? Os 4 goles. Cal é o vosso segredo, a vosa táctica? Tomar cañas despois. Como? Despois dos entrenamientos. Non sei se é unha táctica moi ortodoxa, pero se vos funciona. Por hora funciona. A nós funciona. Despois dos entrenamientos, quedar, xuntarse, facer equipo. Despois dos entrenamentos. Si, non antes, cuidado. Hai unha pregunta importante, moi boa pregunta que fixo onte, que vos fixo, estábamos en tempo xa, Antón Reixa, que vos decía, canta xente colle no voso campo? Creo que van meter todos supletorias polo enfrente da grada que está construída. Van ir metendo según vendan. Entonces non sabemos cantidad. Non sei se Juan Diego, que é o capitán, falou algo coa directiva. No, de momento pois non se sabe. Confirma que sí, que son galegos. Como? Que depende, non? Sí, depende, correcto. Pois que vayamos vendendo. Son as entradas que vayamos vendendo, pois iremos metendo xente, porque hai que meter cada supletoria, entonces non é unha cousa, bueno, non pode decir unha cantidad fija. É que no fija. campo collen 550, creo que como é que a Federación Española agora ten que ir todo o mundo sentado. Eso que se ve que hai pola xente de pé, todo eso non se pode, nada. Entonces, nin berrarlle o árbitro, nin nada. Bueno, eso sí, eso non. Todos tivestes claro que queríades dedicarvos a isto dende pequenos? Creo que con este don de xogar a pelota pois se nace e se quere. Eu si que deportivamente, falando de fútbol, pois o meu soño era poder xogar no Negreira, xogar con Negreira que víamos das grandes citas en terceira, poder debutar e conseguino, non? Entonces agora, pois todo o que veu, pois para min é un placer, é un soño, igual que estes... Non somos os 3 dali do pueblo, entón vamos toda a vida xogando no Negreira. Ora, en serio, sei que fomos aí algúns anos por outros equipos, pero o que ves é iso. Estábamos falando antes de empezar o tema de segunda B, que foi fai 20 anos, pois a nós collónos pequeno. Como colle estes rapaces pequenos ahora o tema da Copa do Rei, pois a nós collónos ese tema. Que bonito. 3 rapaces de Negreira que van xogar a Copa do Rei con a Real Sociedade. De aquí, en 20 días, temos que estar escutando esos aplausos. E eu, perdonádeme, pero eu, se hai porra, aposto por vos. Pois claro que sí. Claro que sí, de ilusión se vive no fútbol e no todo encaixa tamén, non, Raquel? Upa Negreira, non? Que se di, claro que sí. Ata eu que non son moi futboleira estou emocionada con ese partidazo. Estaremos informando sobre iso, pero chega o momento de repartir cartiñas.